Pois estamos aquí na parroquia de Vilachá, na ribeira do Valdofrade, facendo unha excursión na que partimos do conxunto de adegas tradicionais da Abelaira, vale? Baixamos facendo un pequeno percorrido en da Boca Ribeira cara a zona xa de Viñedo, tal como temos aquí. Paramos en Conventos a facer unha visita cultural onde afondaremos nas orixes e evolución da Ribeira Sacra, para despois xa ir ao Furancho, onde nos espera un vaso de viño, chourizos, queixos, empanadas, todo acompañado de Pedro, onde falaremos tamén de viticultura tradicional. Este é o lugar dos conventos, un xacemento arqueolóxico ao que chegamos grazas aos veciños e veciñas de Vilachá, non estaba nos catálogos nin nos inventarios, e aquí digamos que temos un relato moi interesante que nos explica por que xurde a Ribeira Sacra, por que se consolida como zona vitícola, e, bueno, pois permítenos saber si o mito que aludín antes, o que nos falaban os veciños de que neste lugar vivían os franciscanos ou vivían os monxes, era verdad ou era fake news. O Furancho do Currio surgiu porque nós imos braneamos en Vilanova de Arousa, por ali hai moito furancho. E digo, bueno, e pois nós temos bon viño, moi bon produto, eu quero presumir que temos moi bons chourizos, salchichóns bons, temos uns callos que penso que sirvan para comer, e temos boa comida, sí. E bon viño. Hola, que tal? Son Javier do Loureiro. Nada, quería vos contar que pa min o xalo é algo, non sei, maravilloso, que representa a libertad, algo pa disfrutar, querer, conocer e sobre todo cuidar, oh. Por nós, por todos, non sei, unha maravilla, un cariño inmenso. Deixa así, muller, deixa así. Bueno, o xalo é moi amplio, ten moitas cousas importantes, ten de todos os períodos históricos, ten restos, ten pedras con lendas, pedras curativas, pedras de todo tipo, fontes, e ten unha enorme importancia. E nós aquí o que vamos intentar é ver catro ou cinco pedras emblemáticas, pedras moi famosas como por exemplo a Mazafacha, de moita importancia xa histórica. Hai despois o castelo grande, donde ten indicios castrexos, sobre todo medievales. Intentaremos pasar por outras pedras habitadas nos tempos desde a prehistoria, pero tamén pedras habitadas incluso desde hai 20 anos ou 30 en pleno monte. Solo é un pequeno recorte do que é o xalo. Aquí chegou un señor un día e puxo aí a mirar a tenda e tal, e dixo ela: "Que é o que máis che gusta desta tenda?" E dixo el: "Moito me gusta esta tenda, pero moito mellor atendela". Daquela, a Moura enfadada, porque non lle dixo que era ela, pois bum, unha explosión, Moura, tenda e o señor ese desaparecido. Desaparecido. Son tamén, hai algunhas, moi, non son moi abundantes, pero hai máis ou menos. Por que é interesante o románico destes vales? Destes vales, porque são os vales onde está o románico máis português, nós chamamos de románico nacionalizado. Nós importamos o románico de Espanha, importamos o românico de França, e quando chega cá o românico nós vamos dar um punho próprio, vamos transformar algumas dessas igrejas num românico já. de final de estação, se assim podemos dizer, de um românico já proto-gótico, e vamos pegar e vamos misturar e várias influências, desde as igrejas visigótico-moçárabes, desde o românico de Coimbra ao românico do Porto. Vamos pegar e vamos fazer uma mistura de todas estas características e vamos fazer o românico nacionalizado. Eu gostaria de vos depois mostrar ali também a sacristia, mas efetivamente aqui nesta igreja nós deveríamos ter começado pelo exterior, observando a porta exterior e a porta norte, que depois já agora passamos um pouco mais de tempo a ver, porque o simbolismo da Travanca encontra-se sobretudo na porta ocidental e na porta norte. Aqui no interior nós vemos ao longo dos capitéis uma temática bastante comum, quer dizer, não há muita diferença entre os elementos decorativos que temos, desde os leões que ali vemos naquele capitel, os leões afrontados que abocanham uma outra criatura. Isto no fundo está dentro daquilo que é a dicotomia, a linguagem do românico, que é a luta sistemática, a luta entre o bem e o mal. Depois ali temos umas sereias e o peixe, depois iremos passar e ver. O peixe que é símbolo de Cristo e a sereia que é um símbolo de pecado. Portanto, aqui dentro da igreja concentra-se sobretudo a temática dentro desses elementos. E nesta estrutura ali uma pedra que não faz ali nenhum Exatamente, aquela que não acaba. Exato, assim como temos um enxequeteado ali, que é típico também do nosso e do vosso românico, ali, portanto, que não faz nenhum sentido. Antigamente na Galileia, do lado direito é consensual, os historiadores concordam uns com os outros, seria Dom João Fernando de Lima IV, mordomo do rei Dom Dinis, um rei português bastante conhecido na altura, e era o conselheiro, era o seu braço direito, era um cavaleiro bastante importante. Do lado esquerdo, eu não posso dizer quem é, porque os historiadores não concordam uns com os outros. Mais uma vez, podem depois reparar, quando tiverem tempo, aqui no próprio órgão todos tem 25 peças do lado esquerdo, 25 do lado direito. Mas estas duas que estão aqui em cima, uma delas está escrita em francês, uma está escrita em italiano. E em francês diz "Je suis muet", quer dizer, eu sou mudo. E a outra em italiano diz "Io non parlo", eu não falo. Um é mudo, o outro não fala. E que é o Iribio? O Iribio é un espazo mítico, do ámbito mítico do Courel. Non só é unha fermosísima montaña, unha natureza que a privilexiou dotándoa de especies animais e vexetais únicas e moitas delas endémicas, con cantidade de restos arqueolóxicos de patrimonio histórico increíbles que foron salvaxemente destruídos pola cobiza das empresas e da administración que actuaban xuntas ao servizo de intereses espurios e completamente ilícitos e ilegais e inmorais. A Serra do Iribio é a antesala do Courel, mirando desde Poniente, e se nos subimos á Serra do Iribio, pois sería, digamos, que a ventana de Galicia. Falo da ventana de Galicia porque realmente desde ela vese pois prácticamente parte das catro provincias. O Iribio, por suposto, hai que defendelo e neso estamos, o seña, eu son un defensor nato e unha persoa que o que quere con toda a súa alma, o seña, co vivo e co intento cuidar de alguna maneira. E non sei o que máis contarvos, pero o Iribio é o máis grande das serras de Galicia para O Iribio está en perigo. E o Iribio está en perigo, por suposto. O Iribio foi atacado, foi asoballado e bueno, estamos en proceso de defendelo. E queremos a presencia de todas as personas que podan vir a defendelo e a cuidalo. Pois o roteiro que estamos a facer hoxe é un plan B porque non se puido facer o que estaba previsto polas cimas da Serra do Iribio. E concretamente agora estamos despois de Pasantes, cun fermosísimo pombal ao fondo e apenas soa ca devesa do Iribio. Agora imos precisamente a Ramil, a outra aldea, aí onde hai outro castiñeiro semellante aos que pasamos aquí, moi centenarios, xa entramos en Triacastela. Ciañas da nebra, rubindo e baixando a gaiola do aire, polas serras hérmedas e polos soutos despidos do Nadal. E hai un salto enorme. Un salto do Lor, un dos saltos máis grandes do Lor, formado este. Que se conserve todo isto, que se restaure o Iribio, que deixaron unha desfeita os eólicos, se repare con criterios ecolóxicos e científicos, volvendo a terra ao seu lugar e quitando todas as ferrallas que sea coherente quitar, para devolverlle, dentro do posible, devolverlle un pouquiño do que nos dá. Vale. Boa tarde, son Bruno Prada, membro das Brigadas da Paisaxe, e hoxe vamos vos a enseñar os valores do noso entorno. Imos empezar por un conxunto de brañas recentemente protexidas que conteñen especies moi de gran valor, para finalmente rematar visitando a mina romana de ouro, que posee unha colonia de musgo fluorescente. E, por último, teremos unha visita ás pedras do Monte das Penas e Penas do Mende, onde Antón Malde nos fará unha interpretación maxistral dos elementos arqueolóxicos que poseemos no entorno. É unha nova figura. É unha nova figura nos nosos roteiros. Hasta ahora sempre levamos xente moi documentada en todo, en arqueoloxía, en bioloxía, en antropoloxía, de todo. Pero nunca levamos un paisaxista. Así que atención. A importancia das brañas é que funcionan como auténticas esponxas que almacenan auga. E agora, pois que estamos tan preocupados pola crise climática, que vamos a ter eventos extremos, tanto de sequía como de inundacións, hai que ter moi en mente o importante papel que xogan as brañas como almacenamento de auga. Por qué? Porque aquí nestas brañas que están no Alto Mandeo, no Alto Mendo, funcionan como un sistema de amortecemento destes eventos extremos e afecta directamente a unha vila como Betanzos. Betanzos sufre inundacións. Entonces, que pasa? Cando hai unha seca, a braña vai liberando auga pouco a pouco, de maneira que siga habendo un abastecemento de auga potable de calidade en unha cantidade razoable. Pero despois, cando ven unhas tormentas con moita choiva, se estas coinciden, por exemplo, con unha marea alta, se baixa toda a auga rapidamente cara a Betanzos, vai chegar ao mar e non vai a dar salida, porque se atopa ali no Porto de Betanzos con que está a marea alta. Entonces, o que fan sistemas como as brañas, os bosques autóctonos, é funcionar como unha esponxa recollendo toda esa auga e liberándoa despois pouco a pouco, de maneira que parte da auga pode chegar coa marea alta, pero moita outra auga chega xa cando unhas horas máis tarde, cando xa a marea empezou a baixar ou xa está baixa de todo. Entonces é o que se di que as brañas e o bosque autóctono está modulando esas inundacións para que sexan menos graves. Como que un parque todos sabemos o que é. E non ten nada que ver con estes polígonos industriais que nos queren poñer aos lados das nosas casas. Antes decía ya Miguel que xusto é o meu entorno perfecto para falar, porque temos aquí os animais detrás. Os animais que están tranquilos con toda esta xente que hai aquí. E seguro que non están acostumados a vela para nada, pero en cambio nos respetamos, somos humanos, o sea, convivimos. Pero eses muiños gigantes de 200 metros, que ademais xa solo para a construcción, todo o que se teñen que levar por diante, a nivel hídrico, a nivel medioambiental, a nivel arqueolóxico, cultural, non pode ser de recibo. Ben, o que imos ver esta noite son unha serie de petróglifos que están concentrados nun outeiro entre Mundín e o Freixo, no concello de Oza Cesuras. Están todos moi próximos, forman parte dunha unidade e teñen unhas vistas que son realmente, pois, moi relevantes. Esas vistas, pois nun contexto de noite como é hoxe, non van a poder ser percibidas, sin embargo, vannos a dar a oportunidade de contemplar con luz rasante o que é a morfoloxía de esculturas que levan, pois, un milenio e pico a intemperie. Por tanto, que hai figuras que están moi gastiñas. En todo caso, é unha auténtica novidade, tanto para a investigación como tamén para a arte da comarca. Hoxe o que facemos é visitar partes do Concello de Pantón, e o Concello de Pantón é o Concello das Tres Ribeiras. Entón hoxe imos visitar unha ribeira que é o Sil e a outra que é o Miño. Xa estivemos no Preguntoiro, que, bueno, que é un lugar sacro, porque na tradición oral a de si perviviu e foi sacralizado en seu día. E despois imos a Atán, que tamén un mosteiro moi curioso, que sempre tivo así moitos follóns co Bispado de Lugo. E despois veremos tamén algunha outra aldea como é Castillón, Santiago, estaremos na súa retoral. É un proxecto moi sustentable que ten a ver co sector primario, que é a Casa da Fonte, que ademais comercializa os seus propios produtos. Hola, moi boas, pois eu son Xosé de Casa da Fonte. Somos unha granxa ecolóxica regenerativa onde elaboramos produtos lácteos, producimos carnes e ovos tamén. Criamos os animais en liberdade, vivindo todo o ano no exterior, ao aire libre, non temos establos. Os únicos animais que teñen certo refuxio son as galiñas, o resto viven todos no monte. Buscamos, pois, que os animais poidan expresar os seus propios instintos animais, propiamente ditos, é dicir, as vacas, pois, pastando na erva, os porcos fozando na terra, as galiñas escarabellando, todo eso é o que nos buscamos, que teñan a súa propia esencia, en definitiva, pois, bueno, producir alimentos saudables e coidar do noso medio. Bueno, estamos no Souto de Vilar, que está aquí detrás está a aldea de Vilar, a aldea que se queimou durante o lume de xullo. Este souto tiña unha particularidade moi dramática, que era un souto que foi talado, foi demoucado dunha forma, pois, terrorífica, deixando todo o que se cortou. Todo o que se demoucou quedou no chan aí, pois, durante 5 anos e medraron ao abrir tanta luz, ao demoucar o tal, entrou máis luz ao chan e medraron máis matogueiras, máis silveiras, máis toxos. Entón, ao chegar o lume aí, pois eso pois, prendeu e queimou a aldea. Aparte, bueno, queimouse tamén porque non había nadie aquí, non había motobomba, ni medios da Xunta, ni había nada. Entón, pois, este é o resultado, pois, do abandono das administracións, tanto cando se fan operacións forestales, non exixindo que se complete a operación, senón deixando a medias, como despois a hora de cando ven o lume non asistindo cos medios para atender primeiro as aldeas, porque moitas veces eu creo que van intentar atender primeiro, defender o patrimonio forestal, que non é dos veciños, senón do lobby forestal. Entón, pois, o resultado, pois, en Vilar e todo o Courel, pois, este é o resultado do abandono antes e despois dos lumes. Estamos hoxe aquí no Pico Sacro para celebrar a vinda a este lugar de Castelao e outros compañeiros que nos anos 20 viñeron celebrar esta maravilla da natureza. Isto é un regalo, é unha ofrenda, e como tal ofrenda nós tamén queremos renovar eses votos de amor á terra. Castelao insistía no seu Alba de Gloria que unha cousa é historia e outra cousa é a tradición. Nós defendemos a tradición, porque a tradición é liberadora. A nosa tradición é fundamental. Defendemos as raíces na terra e defendemos a terra, porque ela é a que nos alimenta, que nos sustenta, que nos agasalla e que nos anaina. A terra temos que defendela entre todos, porque sozinhos non podemos nada. E a terra témola que defender das multinacionais, que son os novos señores feudais que se apropian dela impunemente e nola quitan a nós para producir enerxía ou fogo que o levan para outros lugares. O dos frescos, porque estaban as paredes en blanco, entón parecíalles unha vergoña que as paredes estivesen en blanco. Bueno, pois imos a percorrer aquí as parroquias de Os Vilares, o Buriz e Labrada, e en un conxunto de igrexas fermosísimo, que algunhas delas teñen pois unhos frescos que datan do século aproximadamente do XVI-XVII. Sí, señor Sebastián. A pedra, pero é bastante grande, o sea, non é difícil de ver, eh? A ver se si conseguides ver donde o señor se cortaba un pelo e tamén representaba tanto a persoa. E naquela época, non sei se sabedes que os nenos que eran nacidos. E esta pedra, isto parece un roncón dunha gaita. Mais un conxunto de castro e En Muiños, aparte de outra capela fermosísima, moi pequena, que esa sí que é máis antiga, que debe ser do 900 aproximadamente, e máis contaremos un pouquiño que é o tema da lenda de Roldán, porque aquí supostamente, pois, está marcada unha das penas coa pegada de Roldán, máis co pegado do cabalo. Entón, pois, queremos descubrir un pouquiño o que é esta zona e poder ensinarlle á xente, pois, toda esta maravilla que temos aquí agochado. Sodes miserentos ladróns refregando as mans, espreitando o momento axeitado para repartir botín. Páxaros de mal agoiro, de pico doce, escuras son as intencións que a vosa verborrea transluce, a pesares da vosa tentativa para nos convencer. Ao final sí que o conseguimos. Ainda está aí arriba. Que se cura deixou yo a sobriño. Ah, xa. Io pobre non quero, io rico non dá. Io pobre non quero, io rico non dá, dá, dá. Ben, o de hoxe vai ser unha bonita aproximación a outro valor que ten o Monte do Gato, que é unha introducción á historia medieval, e non a calquer tipo de historia medieval, sino á historia medieval máis antiga, o que se ven a denominar, aínda que chame a atención, a Alta Idade Media, fundado nos restos do chamado Castelo de Teodomiro. Unha das cousas que creo que hai que mentalizarse é que as enerxías renovables non van a sustituir as fósiles megavatio por megavatio, é dicir, hai que empezar a mentalizarse que hai que reducir, pero resulta que os que venden a enerxía non queren falar deso, porque eso significa que vamos a consumir menos. O denominado Castelo de Teodomiro podíase chamar de outra maneira, non? Está no coto da Ribeira, é un outeiro que se separa do Monte do Gato e se abre, ten unhas vistas maravillosas para o Val de Deus e sobre todo para o Val de Oza dos Ríos. Cal é a misión? Pois é moi claro, vista o que a visibilidade, refírese ao camiño que transitaba desde a Coruña, pasaba por Oza, continuaba por Santalla de Curtis, dirixíase ao campamento da Ciadella e de aí a Lucus Augusti, que é unha das capitais conventuais. Por tanto, é unha fortificación, un recinto fortificado que ten, pois, unha clara relación co control do territorio e coa súa estructuración. Por fin chegamos ao Coto da Ribeira, donde supostamente, parece ser que temos que dicir supostamente, está a Torre de Teodomiro. O que sabemos, aquí temos un documento que é a nosa historia, que está nun enclave que tamén é a nosa historia, que é o Monte do Gato. Tanto o Monte do Gato como as súas estribacións. Nos están falando de camiños romanos, camiños tardoantiguos, vías reales que viñeron posteriormente, e todo está aquí nun radio de 6 kilómetros, donde están pensado poñer os seis macroparques, parece que coincide, pois temos os de Seselle, o do Gato, o de Fontella, bueno, non fai falta nombralos, que xa os coñecemos todos. E cual é o problema disto? Que son incompatibles, é dicir, esa eólica a dimensión macro vai a estragar este documento da historia. Eu digo, se non podemos acceder ao Códice Calestino normal para conservar a historia, isto aínda é máis antigo. É dicir, nos estamos falando da historia de Galicia, de como se organizaron as parroquias. Todos esos secretos témolos aquí, están por prospectar. Temos un patrimonio cultural, unha dirección de patrimonio cultural que ten que velar por isto, ten que emitir uns informes para dar permiso para estes proxectos que son preceptivos, é dicir, se eles non emiten eses informes, non se poden facer estes proxectos. Pedimos encarecidamente que veñan aquí, porque a día de hoxe nadie da Dirección Xeral de Patrimonio veu ao Monte do Gato. Veñan aquí, vexan o que temos, e eles teñen sobre a mesa os proxectos, que saben os viales, as zanxas, os muiños que queren poñer, están georreferenciados coas súas coordenadas, e vexan se isto é compatible. Nos creemos que non, Pero eles son os que teñen que... Xa llo fomos a decir ali, llo dixemos por escrito, llo dixemos en palabra, xa tuvemos tres entrevistas con eles e esperamos que veñan e vexan a barbarie que se quere facer aquí e nos axuden a protexer o Monte do Ate. Meu país é verde, neboento, saudoso e antergo, é unha xente e un chan. O meu país labrego e mariñeiro é un recuncho sen tempo que durme no gallán. O meu país tecendo a súa historia, muiñeira e corredoira, agocha a súa verdade. O meu país saúda o mar aberto, escoita o barlovento e ponse a camiñar. Boas, son Francisco Porto, de Compás Proxectos. Imos a facer a ruta entre Regos, con Roxín Roxal. Veremos unha parte de Betanzos, iremos ata o Concello de Paderne e baixaremos polo río Pelamios para ver os seus muiños. Vémonos! Entre Regos é unha ruta que se fai polas terras de Betanzos e pretende recuperar un pouco o valor e o patrimonio natural e non só natural, non? Pero en relación coa auga, non? Entonces facemos un tour polo Betanzos o Vello, encontrando os regatos máis pequenos e chegando á zona dos muiños, onde se moía o pan antigamente. Aquelas casas que vedes ali, ali é onde está a curtiduría que vamos falar despois. Pero interesa... Nadie sabe onde está o dragón. Estamos na igrexa de Tiobre, de orixen románico, na que temos a maior representación no timbal, que ten unha conexión con Santa María, e despois unha figura antropomórfica que está ali, que está como soplando un barrilete. E pois aí levei o venres e cando cheguei o lunes a volvín a ver, dixenlle que tal, e díxome, mau de santo. Una. Pregunta, que falabas do ombrigo de Venus. Sí. Todo aproveitando as fincas. A cidade é un libro que se le camiñando, dixo Agustín Fernández Paz. Pois iso, imos camiñar e mirar a rúa con ollos humildes para atopar, entendo, cousas maravillosas. Todas e todos temos unha relación profunda coa Coruña, mas hai unha parte oscura, pouco iluminada. Por exemplo, aquí, Santo André, San Andrés. Estamos no centro do gremio de mareantes, da historia do mar, e non temos conciencia. Tiven a sorte de coñecer a Santiago da Viña, o gran historiador, que me deu esa clave. Camiñemos e descubramos esta igrexa, que non é original, que foi o centro do antigo gremio de mareantes. Camiñemos polas rúas da Pescaría, que levan ese nome. En América, cando non se agarra o ritmo, dice que fai ritmo gallego. A música europea totalmente cuadrada, non? Cantade comigo. 1, 2, 3, 4. E pousa, e pousa, e pousa, e non me toques aquela cousa. Ai, la, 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 la. Camiñemos polo Camiño Real, ou sexa, a Rúa Real e a Praza da Verdura, onde facían os mareantes as súas audiencias. Agora coñecido onde está ubicado o Teatro Rosalía de Castro. Unha maneira da pescaría auténtica, onde os mariñeiros se fumaban o peixe, os mellor extendían as redes, facían a súa vida social. Encontraremos co verdadeiro orixe da cidade, a dársena, as galerías, aquela proclama do ano 99, "Paco, esto non es Marbella, tú non seas Gil", esa sustitución da pesca tradicional por un porto deportivo. E os tripulantes pediron permiso para saltar a terra despois de comer. Sigue a historia como un canto épico, pero o Bastiagueiro e o Riazor. Subiremos polo Parrote e encontrarémonos co último resto que queda desta igrexa original, esa portada dos mareantes, coas arquivoltas cheas de sardiñas, que está agora encastrado no actual Xardín de San Carlos. E finalmente, despois de outras sorpresas, remataremos na Croa da Cruña, isto é, no Hado de Santa María, para botar a mítica foliada desta cidade. A la no medio do mare, ai la, le, lo, ai la, la, lo forte, ai la, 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 le, lo, ai la, la, lo, ai la, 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 le, lo, ai la, la, lo, ai la, le, la, la, le, lo, ai la, le, lo. Ese é o resumen, A Coruña é un libro que se lee camiñando. No Monte do Gato temos unha paisaxe indómita, pero ao mesmo tempo foi domesticada polos primeiros agricultores e gandeiros que tivemos na comarca. Temos un patrimonio arqueolóxico, sobre todo tumular, dentro adoitaban ter ou non, hai casos que non, dólmenes non vamos ver ningún, porque os esteos dos dólmenes leváronse para construir, buscáronse tesouros, pero quedaron os túmulos, grandes túmulos cunhas concentracións ás veces sobranceiras moi importantes a nivel galego. Non son muiños de vento porque non trituran nin moen nada. Xeneran electricidade. Claro que o precisamos, pero non así, non así. Hai que darlle pois outra volta. E o que está claro é que isto é unha forma pois de empoderarse e que a xente e que a sociedade recupere co coñecemento algo que é de seu, que lle é propio. Ademais, dunha forma pois moi bonita. Eu estou seguro, como xa pasou, que o roteiro pois vai ser moi bonito, que vamos ter pois unhas vistas moi chulas, que o patrimonio arqueolóxico vai ser tamén excepcional e que a paisaxe vai ser tamén boísima. Vamos ter tamén grandes axudas neste tema, non? Pois que figure tamén aí Fernando, que ten moitísima experiencia, pois é unha seguridade total e absoluta. Confirmar o que dixo Antón de que as vistas son magníficas, porque realmente se domina unha panorámica moi ampla de toda a Bisbarra, desde A Coruña até Ferrol, en fin. Entonces, simplemente por eso xa paga a pena visitar o Monte do Gato. Para min tamén é unha maneira de despedirme do Monte do Gato no sentido de que cando fagan eses parques eólicos, o Monte do Gato vai perder bastante encanto para min, porque foi un monte que eu percorrí moitas veces buscando rastros de lobos, e atopeinos, porque en tempos había lobo por alí, e tiña ese, digamos, aire salvaxe, unha zona afastada dos núcleos de poboación, nunha bisbarra como a nosa, que ten unha densidade de poboación moi alta, onde podía un disfrutar da soidade e do silencio. Pouco do que son as pedras que hai por aquí, e das cousas antigas, e de todo iso. Entón, como temos o tempo moi... Que están facendo é romper todo o circuito por onde circula a auga. Isto xa pasou, por exemplo, no Xistral, que hai ali, o sea, cando se fai unha pista, van unhas cunetas. Entonces a auga xa non circula por onde circulaba, levan auga a onde lles parece. Ali hai auténticas ladeiras que se viñeron abaixo por culpa de erosión, e que parece erosión alpina, porque ves as rochas dunha maneira e dicir que eu pues, rara vez vin aquí en Galicia. É para enterrarse. É un proceso, é un fenómeno cultural que perdura moito no tempo, non só en Galiza, senón tamén no resto de Europa. Temos datas radiocarbónicas que son absolutas na zona das Pontes dun 7000 antes de Cristo, e hai un momentiño falaba con Mónica que por aquí Está cheo isto de motos, eh? Se estropeen, se pechan, hai que sustituir. E decidiron que o territorio a sacrificar, o máis sacrificado de España, vai a ser Galicia. Despois lle sigue Castela e León e Castela a Mancha. Cando vedes por aí toda a información nos poñen de terceiros, somos os terceiros en produción. Pero os primeiros en densidade eólico por metro cuadrado, porque a extensión de Galicia con respecto á extensión de Castela e León, entonces Galicia é terra de sacrificio. Porque estamos en un espacio que ya nos damos cuenta de una belleza, de un silencio único, es una isla de silencio. Yo he aprendido mucho y cada cosa que aprendo de este monte me doy cuenta de que merece la pena absolutamente que lo salvemos y que todos pongamos ahora toda la energía, porque estamos ya con el proyecto encima. Cualquier día, yo todos los días me levanto pensando si habrá salido ya la declaración de impacto ambiental. No quiero ver entrar las máquinas como en O Iribio, o sea, eso no lo quiero ni pensar. As materias primas non importa a que custo para podelas levar a outro. Eu volvo a reivindicar ese nome, as nosas sagradas montañas, o noso sagrado. Volvo a reivindicar isto e pido, por favor, unión, igual que Mónica nos emocionou pedíndonos que solidaricemos con o Monte do Gato, e estamos solidarizados co Monte do Gato, eu pido tamén a unión dos grupos ecoloxistas, dos veciños, dos montes veciñais de Man Común, para colaborarmos todos na gran marcha. Temos que decir que non. Temos que decir que non é así. Que a enerxía se pode extraer de outra maneira, que hai pequenas mini centrais que Esta rede de camiños son voltas moi grandes evitando as brañas. Onde van estar as Creo que hay muchos niños. Tengo también aquí a Jorge, mi vecino, que le doy las gracias por venir. Non? É con tesón e é con insistencia. Por tanto, hai xente neste país que leva anos. E cando están todas xuntas pesan máis, entón está Ver o tropel de xente que Entre os veciños de Fervenza, localizando cousas e como todo o mundo se Como podedes ver, temos unhas vistas impresionantes en todas as direccións. O que veño agora é a metade da altura que terás no E logo unha pequena mostra, dadelle a volta de todo o que está por aquí. Desde logo, en peligro de sacrificio. Un meniño vello un cantar. Sementar, viño de carrera, intanto non poco mede un meniño. E temos o noso proxecto ten tres patas, sí? Alguén sabe o que é o crega? Non teñen cresta. Nada de cresta. Vale. Espérate. A mí me impresiona decir de que era unha saraivada ali que estaba todo era realmente os pétalos dunha pereira. O seu abuelo empezou co bicho, e agora o que vai seguir. No. Os petroglifos de Vilar Maior pertencen ao grupo galaico de arte rupestre. Teñen unha antigüedade de uns 4.000 anos e pertencen á idade do bronce. Son basicamente figuras geométricas, sobre todo circulares, e combinacións entre elas. Aparecen tamén algunhas líneas, algúns cadrados. Por fin este ano aparecen o primeiro zoomorfo e algunhas armas tamén, un par delas en concreto, unha alabarda e un puñal, e tamén unhos antropomorfos bastante curiosos, maravillosos polas técnicas que emplean a hora de realizalos, como vacías, líneas continuas para dar un maior relevo, e incluso algún deles semella que intentan darlle sensación de movimento. Arriba, baixan, fan unha perna, suben, fan a outra, volven a subir, baixan. Creo, non estou. Sí, que pasa. Pois hoxe imos a visitar a ruta que temos como Muiños de Chantada e Ribeiras de Souto. O primeiro que imos a ir é de Santa María de Souto, aquí no concello de Paderne, na parroquia de Gas. Imos baixar hasta a parte do Observatorio de Paxaros, onde imos a ver a ría de Betanzos. Temos dúas garzas reais, unha parexa de garzas reais, temos unha águia pesqueira, temos tamén un ganso bravo asilvestrado. Despois tamén temos un cormorán, que a ver se temos sorte e o vemos, e despois moitas patimarelas, moitas gaivotas a patiamarelas. Despois imos a ver a nosa vegetación dun souto, é dicir, vamos ver os castiñeiros, imos ver bidueiros, imos ver amieiros, e diferente flora silvestre. E despois imos subir hasta os muiños de Chantada. Ali imos ver un conxunto de 4 ou 5 muiños, nas que imos ver todas as partes do muiño, do Inferniño, a Moa, e despois imos facer un paseo a través da ría en frente ao Pazo de Mariñán. Lle unha fiestra, e nesa fiestra guardabas a chave. Bueno, non se guardaba, deixábana ali. Unha cousa é guardala e outra cousa é deixala ali. E bueno, entonces era unha chave grande, non era de aceiro, pero moi parecido ao aceiro. Collíase, tiña unha largas, casi 20 centímetros, de tal xeito que se lle caía un encima dun dedo do pé ou lle na cabeza, pois tiña que facer as cousas. O muiño. Bueno, pois estas son as visitas organizadas todos os luns desde a Asociación Cultural Irmán Suárez Picayo de Sada, que pretenden, bueno, pois, colaborar con outras asociacións culturais e memorialistas do país con varios obxectivos, non? O primeiro deles, evidentemente, é o disfrute de un ben que é de todas e de todos, un ben recuperado, aínda que de maneira provisoria, non? Pero un ben recuperado para o patrimonio público, para o pobo galego, que merece empoderarse por parte da cidadanía, non? A segunda razón é porque desde a Asociación Cultural de Irmán Suárez Picayo divulgamos a historia ligada a dos persoeiros principais, non? Tanto a Emilia Pardo Bazán como ao dictador Franco, e tamén sirve, pois, como homenaxe ás vítimas do franquismo, porque desde o Pazo de Meirás emanaron emanou moita dor, moita represión, moitas circunstancias propias dun réximen xenocida como foi o do dictador Franco. Episodios moi descoñecidos, tapados durante demasiados anos, que ven agora á luz e que, desde logo, pois, creemos que son de interese do conxunto da sociedade e neso traballamos, non? A visita está moi condicionada pola situación xurídica actual, donde o Estado aínda non permite a visita interior das torres, pero sí para termos unha visión xeral do conxunto da propiedade e coñecer a súa historia, pois, permite a través dos xardíns e de determinados elementos interiores da visita, pois, coñecer esa historia moi ligada a represión, moi ligada ao expolio, non?, que representou este Pazo de Meirás ao pobo galego, non? Todo este espazo que vedes que hai unha marisma ampla, que a marea chega hasta aquí, está fora da Rede Natura. Por qué? Porque a Rede Natura de Galicia está tremendamente mal feita. Non solamente no seu deseño, senón tamén na súa amplitude. Hai 17 comunidades autónomas en España e Galicia é a última de todas en porcentaxe de superficie protexida. Despois no castro aínda había algunhas divisións o sea, que parecía ser como foron as chozas que. Un dos graves problemas que temos aquí na ría son as motos de auga. Que con moito acerto colleu a videocámara e filmou unhas carreiras de motos de auga pola ría que se metían por ali polo Xuncal, que está na zona de Miodelo, entre Mariña e Miodelo, porque, bueno, ali fan os canais, fan así como un circuito, non? Se meten por un lado, salen por outro, a todas. Os cantís costeiros son dominio público marítimo terrestre, e así o di a Lei de Costas dende o ano 88. Salían dous camións de berberecho todos os días de aquí, sabes? De ameixa. Agora, depois, cando eu andaba xa non, cando quedaban uns 70 embarcacións, xa non había berberecho. Xa só collemos ameixa. Xa, sabes, o berberecho xa desaparecera moito antes. A fila da xente, cando viñan de mariscar, as mulleres e todo, poñíanse ali no muelle, pero filas e filas con cubos e cubos e cubos cargados, pois de todo, de ameixa, de berberecho, de mincha, de todo o marisco que vos poidades imaginar. Aí botaba, viñan os compradores, subastaban, e aí estaban as pobres despois de traballar todo o día. E agora, pois nada, sigue isto así todo fatal, que non hai produción nin nada de nada, está todo terminado. En aquela época, que che quero dicir que cando os levaban berberechos e ameixa na mesma embarcación, o sea, que tal, cando iban as mulleres escollendo, o sea, ao mellor cada bote pois sacaba ali no muelle pois 5 sacos de marisco, eh. Comen estes troncos, no? A folla é absolutamente característica, é dicir, é inconfundible. Vedes que ten así unha serie de lóbulos. Mira cantidad de.